Contame, filho. Mire, eu máis que confesar o que quería era un consello espiritual. En que te podo aconsellar? Mire, padre, eu, cando o goberno saca unha lei que vai contra a moral e contra a igrexa, que ten que facer unha boa católica como a min? Vaya, unha boa pregunta e de moita actualidade. A nosa xerarquía defende a desobediencia civil dos católicos cando a lei vai en contra das nosas crenzas. O aborto, a eutanasia, a materia de educación á cidadanía, a unión homosexual. Ai, non, mire, eu no aborto non lle ando. A eutanasia non sei nin o que é. E depois, a esa de educación para a cidadanía, a miña Betty, que é a que anda na escola, non pisa esa clase, bueno, nin esa nin ninguna das outras. Pois, descartado iso, non terás nada que ver co mal chamado matrimonio gay. Mire, nós contra vos os asolaniños non temos nada que decir, Porque esta anduvo con mariquita de ultramarinos e máis ninguén lle dixo nada, mas non se casou con ela, pudo. Sin embargo, casouse co idiota do camionero. Pero que está aí? É a miña amiga víbora que me veu acompañar. Pero onde se veu vir o confesionario en comandita? Deus bendito! Estades espidas! Pois sí, é que o presidente Touriño sacou unha nova lei que di que Os gobernantes nin caso! O César o que é do César e a Deus o que é de Deus. Nós lle facemos caso a usted en todo, señor Padre Casares. Casta vemos ese canal que nos dixo usted que miráramos. Eu o canal non o vexo, O canal teñolle que confesar que non o vexo porque eu son moi de Galloso e moi de Piñeiro. Eu sin a galega, é que a verdade está moi enganchada. Non mesturedes. A Igrexa non ten nada en contra de que vexades a galega. Pero de ir espidas pola rúa, iso é outra cousa. Sí. Mira, o pudor é un sentimento puramente humano que nos diferencia dos animais. O puque! A ver como vos lo explico. O principio dos tempos, alá no paraíso, antes do pecado original, Adán e Eva ían espir. Pero Eva, a miña compañeira, outro día de felicidade aquí, no paraíso. Sí, xa ves, ala, outro día máis. Ven para aquí, periquita. Xa está a pesada da víbora esa molestando. Non lle fagas caso, muller. Non ves que é o único que quere chamar a atención? Pasa dese piroliñas. Ven para aquí, eu son todo rabo. Mira, non aturo máis, Vou dicir algo, como mínimo. Pois vai falar con ela. Pero non sesas tan duras, e sabes que temos que respetar a todas as criaturas do Edén. Tranquilo, cariño, te tranquilo. Que, nena? Animaste un kiki? Vas verte, Kiki. Ai, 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 ai. Para. Ai, ai, ai. Eva, Deus creuna porque eu estaba aquí moi só no paraíso. E nunca yo podería agradecer demasiado. Porque, bueno, para min foi unha bendición. Bueno, para min e para o resto de criaturas do paraíso, Chiquitín! Deus, que milagre! Que tal, home, como vai todo? Pois nada, como aquel día aquí no paraíso. Que pavero! Eva! Aí atrás, home, falando con esas serpentes linguadas. Deus, un anaco de pan. Fíxonos a súa imaxe e semellanza. Por eso nós tamén somos vos. E incapaces de facelo mal, Adán, mira que creo que imos ter que marchar do paraíso. Marchar, pero onde imos ir? Sí, fai as maletas e marchamos. As maletas? Pero que maletas se nós non temos roupa? Pois co posto, pero temos que marchar. Que tío. Xa te contaré, veña, arranca. Contame, filho. Mire, eu máis que confesar o que quería era un consello espiritual. En que te podo aconsellar? Mire, padre, eu, cando o goberno saca unha lei que vai contra a moral e contra a igrexa, que ten que facer unha boa católica como a min? Vaya, unha boa pregunta e de moita actualidade. A nosa xerarquía defende a desobediencia civil dos católicos cando a lei vai en contra das nosas crenzas. O aborto, a eutanasia, a materia de educación á cidadanía, a unión homosexual. Ai, non, mire, eu no aborto non lle ando. A eutanasia non sei nin o que é. E depois, a esa de educación para a cidadanía, a miña Betty, que é a que anda na escola, non... Xa ves, ala, outro día máis. Ven para aquí, periquita. Xa está a pesada da víbora esa molestando. Non lle fagas caso, muller. Non ves que é o único que quere chamar a atención? Pasa dese piroliñas. Ven para aquí, eu son todo rabo. Mira, non aturo máis, Vou dicir algo, como mínimo. Pois vai falar con ela.
Pero non sesas tan duras, e sabes que temos que respetar a todas as criaturas do Edén. Tranquilo, cariño, tú tranquilo. Que, nena? Animaste un Kiki? Vas verte, Kiki. Ai, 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 ai. Para. Ai, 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 ai. Eva, Deus creou-na porque eu estaba aquí moi só no paraíso. E nunca yo podería agradecer demasiado. Porque, bueno, para min foi unha bendición. Bueno, para min e para o resto de criaturas do paraíso, chiquitín! Deus, que milagre! Que tal, home, como vai todo? Pois nada, como aquel día aquí no paraíso. Que pavero! Eva! Aí atrás, home, falando con esas serpes deslinguadas. Deus, un anaco de pan. Fíxonos a súa imaxe e semellanza. Por eso nós tamén somos vos. E incapaces de facelo mal, Adán, Pero que é do César e a Deus o que é de Deus. Non se lle facemos caso a usted en todo, señor Padre Casares. Que hasta vemos ese canal que nos dixo usted que miráramos. Eu o canal non o vexo, O canal teño que confesar que non o vexo porque eu son moi de Galloso e moi de Piñeiro. Eu sin a galega, é que a verdade está moi enganchada. Non mesturedes. A igrexa non ten nada en contra de que besades a galega. Pero de ir espidas pola rúa, iso é outra cousa. Sí. Mira, o pudor é un sentimento puramente humano que nos diferencia dos animais. O puque! A ver como vos lo explico. O principio dos tempos, alá no paraíso, antes do pecado original, Adán e Eva ían espir. Pero Eva, a miña compañeira, outro día de felicidade aquí, no paraíso. Non pisas a clase, bueno, nin esa nin ninguna das outras. Pois, descartado iso, non terás nada que ver co mal chamado matrimonio gay. Mire, nós contra vosos asolaliños non temos nada que decir, Porque esta anduvo con Mariquita do Ultramarinos e máis ninguén lle dixo nada, mas non se casou con ela, pudo. Sin embargo, casouse co idiota do camionero. Pero que está aí? É a miña amiga Víbora que me veu acompañar. Pero onde se veu vir o confesionario en comandita? Deus bendito. Estades espidas! Pois sí, é que o presidente Touriño sacou unha nova lei que di que Os gobernantes nin caso! O César